contalo pois da maneira máis que mellor sabemos. Vale, queremos tamén, antes de entrar, darlle un aplauso a dúas persoas que traballaron moito, que unha é a Liane. E outra Ismael, que se levante, que non é. Marco Antonio, Marco, ven para aquí. Ven para aquí. Ahora, ponte aquí un poco. Pois, en primeiro lugar, vamos contar un pouco do escenario. Richie, un pouco de xelo. Mira para adiante. ¿Te quieres callar? ¿O te llevo para la clase? Aquí temos a Casa da Bruxa, que é o escenario onde estará a bruxa, non? Aquí temos a Torre da Princesa. E aquí temos a Corte Real, ou o Palacio. E aquí, pois, é o sitio no que van a transcorrer os feitos do conto. E agora, vos ir dicindo un pouco, ir contando os personaxes desta historia. A todos vamos a darlle un aplauso, vale? Porque todos merecen. En primeiro lugar, ocupa un dos seus sitios na torre, no palacio, entra a raíña. E agora, pois, entra o marido da raíña, o rei. O rei, George Liliano, primeiro de Yugoslavia. Agora, entra tamén pola porta unha das criadas do palacio. María Margarita de Fontaneda. E agora, esta non se lle pode aplaudir, mas ben hai que abuchar un pouco, porque é a malvada bruxa Verruga Fea. Agora, a este non se lle pode facer nada, este actor é un gatiño, pero non se lle pode facer nada. Ainda que sexa o gato da bruxa, non lle podemos facer nada. Esta chamase Maragata, é o gatiño da bruxa. Así es, no lo digo. Mira, también el papel. Se escapa. Agora entra. E a este hai que aplaudirlo, hai que gritarlle, facedelle o que queráis. É un personaxe uns dos máis importantes. Este é nada máis e nada menos que Valencio, o grande rei. Este non é tan importante, pero a todos temos que darlle un aplauso. Facendo honra ao seu nome, entra pola porta Sancho Pincho, o escudeiro. Vale, agora coñecedes xa todos os personaxes da historia. Vamos comenzar a contar a historia, vale? Vale, en primeiro lugar, nun reino moi lexano, como cristal mágico nunca enfermarei. Estarei sempre guapa. Ja, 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 ja. Durante centos de anos, este cristal foi pasado de xeración en xeración. Eu son a seguinte. Pero, raíña, anden con cuidado, que a bruxa Verruga Fea anda a roubar o cristal, darle o ben, non vai a romper a tradición. Non te preocupes, que daré non moi ben. é xusto 20 anos despois, 20 epidemias despois, e cunha moi fermosa filla no palacio. Levo 20 anos para roubar ese cristal. É imposible. E se te disfrazas de cabaleiro e subes a princesa e lle robas o cristal? Eso é xusto o que estaba a pensar. Poñerei os trapos e ganarei a princesa. Ja, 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 ja. E xusto pouco tempo despois, na torre da princesa. Que bonito é, e como brilla. Ai, ai, ai. Esto, bonita. Que ollos máis fermosos tes. Ese pelo digno de deuses. Poderías baixar un momentiño para ver esos fermosos ollos? E a princesa, enganada, baixou. Ai, gritaron o cristal! Mamá, roubaron o cristal! Pero que dis? Non será unha broma. Se é verdade, estamos perdidos. Tivo a nai da miña nai... Vale,
Unha cousa, neno, sabedes que unha bruxa verruga fea? Sí. Cando a vexades dicide, non veñas, bruxa, vaite. Repetide, non veñas, bruxa, vaite. Non veñas, bruxa, vaite. Non veñas, bruxa, vaite. E Valente entrou no palacio. Hola, o meu rei. Hola, a miña reiña. Que tal estades, a miña princesiña? Entereime de que a bruxa che roubou o cristal. Xa o sei, temos que ir á guarida da bruxa e quitarlo. Non, non o podo permitir. Unha princesiña tan fermosa como vostede non podo loitar. Farei eu, Valente, o gran guerreiro. E Sancho Pincho, fiaras con él. E todos, en fila e en cola, marcharon un a un ata o escondite pérfida bruxa verruga fea. Bruxa, solta o cristal. Non é teu. E roubar está mal. Se así o queres, le traemos. E loitaron. O cristal é débil, pero con el invencible, veréis. Conseguímolo. Derrotamos a bruxa. Xa non nos molestará durante un tempo. E todos, alegres e cheos de alegría, celebraron unha gran festa. Pouco tempo despois, o Valente, o gran guerreiro e a princesiña casáronse e tuveron unha fermosa filla que continuará coa tradición. Fin. Vaya,